Pai, e do Fillo, e do Espírito Santo. Deus, que deu ao home o mandato sobre as obras das súas maus, estea con todos vós. Xesucristo puxo de manifesto a gran dignidade que ten o traballo das persoas. Non hai nada que dignifique, que integre máis socialmente a unha persoa que o traballo. Cando mesmo Xesús, na palabra, que ele é a palabra feita carne, quiso ser chamado o fillo do carpinteiro e traballar humildemente coas súas propias maus. Deste xeito alonxou a antigua maldición do pecado e convertiu o traballo dos homes e das mulleres en fonte de bendición. En efecto, o home, realizando fielmente o seu traballo e todo o que se refire ao progreso temporal e ofrecendo humildemente a Deus, purifícase a sí mismo, desenvolve coa súa intelixencia e habilidade a obra da creación, exercita a caridade e faise capaz de axudar aos que son máis pobres con el. E asociándose a Cristo Redentor, perfeccionase no amor a el e aos demais. Bendigamos, pois, a Deus e pidámoslle que derrame a súa bendición sobre todos os que hoxe estades aquí presentes, os que ides traballar nestas instalacións e tamén os que as usen para a alimentación das súas necesidades, das súas empresas, dos seus negocios e das persoas que atenden. A cada súplica contestamos dicindo: guía, Señor, as obras das nosas maus. Guía, Señor, as obras das nosas maus. Bendito sexa, Señor, que nos deches a lei do traballo para que coa nosa intelixencia e os nosos brazos nos dediquemos con empeño a perfeccionar as cousas creadas. Guía, Señor, as obras das nosas maus. Bendito sexas, Señor, que quixeches que o teu Fillo feito home por nós traballara con humildade de artesano. Guía, Señor, as obras das nosas maus. Bendito sexa, Señor, que fixeches que en Cristo nos fora levadeiro o xugo e lixeira a carga do noso traballo. Guía, Señor, as obras das nosas maus.